Pilar e Alfonso. Hai que subir. E primeiro deixamos a Pilar, non? Perfecto. Por aí despacio. Moi ben. E agora temos aquí Pilar e Alfonso. Eu vou para este lado. Así. Para este lado. E vos podes ir aquí máis para o medio. Perfecto. Estamos repartidos, non? Teño cousas por aquí. A ver que teño algo aquí para Pilar, non? A ver, vou mirar, un pano. Este pano comprei outro día nunha tenda de Masia e decía nas instruccións que había que doblar o pano polas rayas cunha espectadora e según por de dobles pode pasar unha cousa e pode pasar outra. Pasa que non me poñía exactamente por cada das primeiras, pero vamos a intentar doblar polas esquinas, esas de abaixo, polas de abaixo, esas. Vamos a intentar doblar polo medio, así, correcto, a ver que sale o sede. E agora intentamos, no, así máis ao medio, así mellor, así. Lo que vi na televisión, así non vai a ser. Agora doblamos aquí, así máis ao medio. O que si poñía nas instruccións é que había que seguir doblando desta maneira, de tal maneira que sigo doblar. E Pilar, xa, así, xa non se ve a cor blanca, verdad? Non, pero vamos a poñer unha gomiña aquí de seguridade, así. Perfecto. E agora Pilar, aguanta un momentiño, porque agora, en nome de todos os espectadores, vas a decir unha carta. Pero non unha carta calqueira, senón de baralla de póker, baralla francesa, picas, corazóns, rombos e tréfoles. Coñece a baralla, Pilar? Sí? E ti, Alfonso? Tamén. E os demais? Bueno, pedímola a presentar para que non a coñece. Pero importante non é iso. Importante, Pilar, é teu dedo. Díseme teu dedo. Este. Con ese dedo. Tens que señalar ao home máis forte que teñas cerca de ti para que te axude. A ver, onde vai o dedo? Pero vai dicir Alfonso. A ver, pero bueno, pues nada, Alfonso, vente para aquí, no é lojo. É que dixe forte, non sabes? Pareceches de igual. Eres forte, home, eres forte. Vente para aquí. Así, ahora estamos. Alfonso, estuve falando con Pilar. Entre os dous decidimos unha cousa. Imos che dar un cargo. Que se parece? Parece ben? Decímoslo. Imos te nombrar vixiante da praia. Con Pamela Anderson, ca morena, que había ali, ca outra morena, co do coche fantástico, sabes? Costeche. Está ben, non? Xa que hai que aspirar máis, hombre. Hai que aspirar un pouco máis. Imos te nombrar vixiante do pañuelo. Isto é outra cousa, aí tes. Ti sabes como chamalle meter resto? Chamalle prosperar. Ti sigue así que vas chegar a xuta, saberás. Pero bueno, hai que empezar por aí, non te movas, que non pasa nada. E outra cousa importante, as cartas. Ahora sí. Alfonso e Pilar. Cartas. Se a gente non as coñece, esta como se chama, Alfonso. 8 de corazóns, verdad? 8 de corazóns. Ímonos presentar. Por exemplo, a ver, esta. Como se chama esta? 6 de rombos. 6 de rombos, verdad? Correcto. Esta, 7 de rombos, non? 7 de rombos. O importante é outra cousa, mezclar. E vou mezclar, que a mezcla máis famosa que hai. A mezcla onde se inventou o póker, en América do Norte. Así que, por respeto a eles, vou facer a mezcla de América do Norte de primeira. E é así. Vais a meter as cartas e faz así. Todo o mundo a coñece porque sale moito na televisión, Mira, Alfonso, seguro que a coñeces. Coñecela, verdad? Esta sale moito. A de América do Norte. Despois hai outra, que é moi boa, polo menos tan boa como esta, pero non é coñecida, que é de América do Sur, que empeza igual que esta, e ten unha diferencia. Faise medio metro máis abaixo. Cara, esta é do Sur, non, esta non coñecías, verdad? Claro, esta non sale. E despois temos máis. A catalana. Encántame a catalana. A catalana é así, mira, fan así os catalanes. Fan así, Claro, non pasan as cartas para non gastalas, non sabes? Se cada sitio é cada sitio. Despois está esta que hai de todos os sitios, a internacional. E agora, unha vez que está feito isto, agora sí, vou pasar cartas, Pilar? Non, vou nas pasar eu, así. E ti cando queiras me dices, alto, para, stop, vale? E aí, xusto, paro, e ti miras unha carta, vale? Somente es mirar, nada máis. Preparados, listos, xa! Dime para, alto, stop, xa está, que rapidez. Ves unha carta, colla. E agora, vai a ensinar a todo o noso público. Que a ves a todo o mundo, Está? Perfecto. Fonso, ti víchela. Este tamén é do mundo, Claro, todo o mundo. Que a ves a todo o mundo. É porque é loco. Tamén teño que vela. Home, senón como queres que a sepa. É loco.
No, esos son outros mazos. Esos son... Aí está. 5 segundos, Teño récord en 3, pero bueno, 5 non está mal. Era esa, non? Pois está feito. O 5 de 3. No, pero facemos outra cousa, mira, espera. Non te importa darlle o pano aquí a Pilar? E ti non te importa coller un obxecto máxico? Teño un para ti, mira. Temos aquí un obxecto máxico, mira, este. O abanico máxico, este. Así que isto é moi fácil, tens que facer así, mira. Ti, Pilar, ponte así, non te movas. E Alfonso, tens que contar, mira. 1, en voz alta, 2 e 3. Pero tens que facelo ti, claro. Se das 2, non hai máxia ninguna. Se das 3, hai máxia. Se das 4, quedas convertido nun coello. Así que, a ver cantas das, Veña, abre aí e contame 1, 2. Que fixeches? Estámonos... Vete moi forte, eres daqui do brazo. Estámonos vos. Sopla e Pilar. Menos mal que se sopla unha rapaza cambian as cousas, Bueno, fai o que tens que facer 3 veces, e conta en voz alta. Veña, dalle aí. Abre ben e 3 veces. Vas a romper... Espera, a ver. E van a arreglado de rompelo. Estamos vos, choca aí, non que me rompes. Espera, facemos outra cousa, mira, temos unha cousa para estos majos. Mira, permíteme tua man. Dalle a volta. A que teña máis limpa, pode ser. A ver outra. Pois era esta, non era a primeira. Sí. Aí está. Pilar, pasa o pano para outro lado. Déxame tua man. Dalle a volta aquí a esta, Alfonso, xuntade. Xa está. Xa está feito. No, acabo de xuntar este home, esta muller, e acabo de facer unha maxia. Sí, señor, porque antes se xunta un home e unha muller, así un par de segundos, xa hai algo especial. Claro, ti notas algo, Alfonso? Sí, non ves, non se le decía, Pilar, tamén notas algo, non? Non ves? Oi, se queredes marchamos todos e o deixamos aquí só. Bueno, pero despois, porque a maxia está dentro, sacámola para fora. Non, pero non ustedes que escapa a maxia. Contamos todos, 1, 2 e 3. E despois decimos a palabra máxica, que é Maripuri. Pero grande forte, que digan todos a la de Santiago. Pero quen será Maripuri, que están todos en Nigeria preguntando por ela? Grande forte, vamos, 1. Pero, home, con esa forza non vai pasar nada, home. Ten que ser grande forte, repetimos. 1, 2 e 3. Quietos, a ver se houve maxia ou non houve maxia, déxame ver, ímolo comprobar. Home, o 5 de tréboles, pasou a pañuelo, aí está, houve maxia, aplauso para Pilar, moitas gracias.